Ola de novo, que tal? Tócanos hoxe no Preguntoiro pechar a nosa ronda de entrevistas cos grupos políticos. Hoxe recibimos o voceiro do PSOE, Paco Reyes. Boa noite, benvido. Hola, moi boa noite, moitas grazas. Como xa levamos falando toda a semana do mesmo asunto, hoxe temos que volver, non? Sobre o tema das imputacións. O primeiro, pedirlle a súa valoración desas dúas novas imputacións que se coñecían ao remate da semana pasada por dúas causas distintas, a de Juan de la Fuente e a de Adrián Varela. Xa coñecimos un pouco cal é a postura do PSOE, pero pasados estes días non sei se mudou en algo. Non, a verdade é que é un problema serio para a nosa cidade, temos que insistir nelo, porque unha vez máis a nosa cidade apertura os noticieiros, unha vez máis están nas primeiras páxinas dos periódicos non por lo que é a cidade, non por ser unha cidade fermosa, non por ser unha cidade destino histórico monumental importantísima, non por ser unha das tres cidades de peregrinación do mundo cristián, particularmente católico, non por ser unha cidade punteira ca súa universidade, unha universidade de máis de 500 anos de historia e, polo tanto, cun desenvolvemento científico e punteira en todos os rankings de España en moitísimas das disciplinas, o sea, aparecía noticia da propia Facultade de Matemáticas. Por lo tanto, non aperturamos os medios de comunicación e os noticieiros, senón unha vez máis por imputacións, unha vez máis por esa imaxe dun goberno desestruturado, por esa imaxe dun goberno que nestes momentos xa acumula 6 imputacións. Estamos a falar dun exalcalde imputado 3 veces, estamos a falar do actual alcalde imputado 2 veces, estamos a falar de 4 concelleiros imputados, un deles 2 veces, que tivo que deixar o goberno porque lle impuseron medidas cautelares ca súa imputación. Estamos a falar de 3 altos cargos nomeados digitalmente polo goberno, imputados tamén, un xefe de gabinete, o actual xefe de gabinete, o director da área de seguridade. Polo tanto, a verdade é que a situación é moi complexa. Que podemos decir destas dúas novas imputacións? Home, a mí particularmente preocúpame a primeira que se deu, que foi o xoves, se non lembro mal, e que foi a de don Juan de la Fuente. Obviamente, respectando o artigo 24 da Constitución, respectando o principio de presunción de inocencia, eu penso que é unha imputación seria e grave. É seria e grave porque estamos a falar dun tema do que a xente é moi sensible, porque está a afectar a clubes, está a afectar a asociacións, está a afectar a grupos de veciños, como son as subvencións. Polo tanto, claro, a imaxe de que co tema das subvencións non se limpo, non se obxectivo, non se transparente, eu penso que é un tema moi serio, particularmente na política dun concello. E por eso, por o que nós o que plantexamos foi o seguinte: temos que respectar, obviamente, a presunción de inocencia. Nós no partido temos un criterio, todo o mundo coñece, o noso criterio é que unha imputación con medidas cautelares nos pedimos a dimisión, respetando, isto, a presunción de inocencia, apertura de xuízo oral con encausamento dun representante público, nos pedimos a dimisión do mesmo, pero a verdade é que pola imputación sen medidas cautelares non o facemos. Pero neste caso, tendo en conta a importancia e a sensibilidade do tema que son as subvencións, e tendo en conta que trátase o imputado dunha persoa que ten dito públicamente que se poden comenzar unhas obras sen necesidade de adxudicarlas previamente, e polo tanto cun nulo respecto do que a legislación, particularmente a Lei de Contratos do Estado, nos o que pensamos é que, polo ben do propio goberno do Concello, polo ben do goberno do Partido Popular, pola imaxe da corporación no seu conxunto, e mesmo polo ben do propio concelleiro que neste momento está a ser investigado de oficio pola Administración de Xustiza, o que sería interesante sería que o alcalde fora quen de suspenderlle as funcións mentras dure esta investigación judicial, o que significa que el sigue sendo concelleiro, o que significa que el pode ir aos plenos, o que significa que el ten dereito de voto e de palabra neses plenos, pero non ten as funcións, porque o que non podemos permitirnos agora neste Concello, con todo o que ten acontecido, é que calquera decisión deste concelleiro, calquera proposta de adxudicación, poda ter unha sombra de sospeita. Iso non o podemos permitir. Bueno, unha postura, levámoslo vendo xa dende que empezou a Operación Pokémon, dende que chegou aquí a Compostela, unha postura máis cauta do Partido Socialista que a do BNG, que insistía en que a única saída a día de hoxe é a disolución da corporación e a convocatoria de novas eleccións. Onte preguntábamoslle polas dúas posturas da oposición á voceira do goberno, a María Pardo, ela dicía que o Partido Socialista ten que ser cauto porque está mirando tamén cara a Lugo e cara a Ourense, de aí a postura do PSOE local. Non, mire, nós non somos cautos polo que poda pasar noutro lugar, porque nós o que temos é un criterio.
é o criterio que expliquei, e nós aplicamos o criterio. No caso de Ourense, nos lle pedimos a un regidor que precisamente lle impuseron medidas cautelares, respetando a súa presunción de inocencia e convencidos da súa presunción de inocencia, pero obviamente entraba no noso criterio e nos lle pedimos a renuncia inmediata. El obviamente a fixo. Noutros casos non existen esas medidas cautelares e, polo tanto, nós non aplicamos. E nós a este goberno lle aplicamos exactamente o mesmo. É dicir, nós non temos ningún medo de tirar adiante e de defender os nosos veciños e veciñas, e de defender os nosos cidadáns, e de defender as institucións, porque, ademais, é o que nos encargaron os veciños. Pero si defenden que dimita Ángel Currás, non? Sí, pero non por imputación, sino polo que nos entendemos que é unha clara incompetencia neste momento pola súa parte, nos entendemos que as circunstancias lle teñen sobrepasado, nos entendemos, e lhe vou poner algúns exemplos. Onde está unha proposta, non lle digo unha solución, unha proposta de solución á antiga terminal do aeroporto de Lavacolla? Onde está o proxecto de estación intermodal do AVE de Santiago? Onde están as inversións que tiñan que vir? Por exemplo, xa o temos comentado, este ano nos orzamentos do Estado temos o 10% das inversións que esta cidade tivo no 2011. Ou, por exemplo, na Xunta, nos temos menos do 10% das inversións que esta cidade tivo procedentes da Xunta no 2009. É dicir, o señor Currás é un home sen peso político, é un home que está máis preocupado de pelexar cas liortas internas que ten o seu goberno, cas liortas judiciais, o que tamén é comprensible, e, polo tanto, nos entendemos que non é o alcalde que neste momento tan difícil precisa a nosa cidade. Nos non estamos a facer unha valoración persoal del, nin estamos a facer unha valoración del, por exemplo, profesional como é cadeirático de instituto. Nos non facemos ninguna valoración nese sentido, nos o respectamos, pero sí, do mesmo xeito estamos plenamente convencidos de que non é o home para o momento en Santiago, de que non é o alcalde que necesita esta cidade, que, insisto, está sobrepasado polas circunstancias, e que o mellor que podería facer sería prestarlle un servizo en positivo a esta cidade renunciando ao cargo. Comezaba vostede a súa valoración dicindo que Santiago unha vez máis está na primeira folla dos periódicos, abrindo os informativos, falándose de imputación, senón de outros asuntos máis positivos para a imaxe de Compostela. O PP coincide con iso, pero di que precisamente que se está dando unha atención mediática un pouco desmedida todo este asunto das imputacións. Hoxe o concelleiro Fran Noia mesmo dicía que os medios de comunicación están creando unha alarma innecesaria falando das imputacións no tono no que se está a falar. Non sei se comparte esa visión. Mira, a verdade é que nos últimos 30 anos non pasou nada parecido nesta cidade. E a primeira vez, insisto, que o que temos son 6 concelleiros imputados e 3 altos cargos imputados. Isto é unha situación que non se deu, non hai parangón na historia recente desta cidade ca situación. Non levamos aínda nin 2 anos de goberno do Partido Popular. No maio de 2011, os veciños e veciñas de Santiago decidiron darlle ao Partido Popular a maioría absoluta para gobernar, xestionar e tirar desta cidade cara adiante. E a verdade é que o que nos atopamos é precisamente esta situación. Miren, non son os medios de comunicación os que están a imputar ao rexidor e aos concelleiros. Non son os medios de comunicación os que presentaron unha denuncia. Non se ten presentado ninguna denuncia cara a eles por parte da oposición. Nós non fomos a presentar ninguna denuncia diante dos xuíces. Todos os imputados o están por efecto de oficio por parte da Administración de Xustiza, e a Administración de Xustiza que de oficio entendeu que tiña que imputarles. Evidentemente, mire, a imputación é certo que o que é certo que temos que respetar o principio de presunción de inocencia, pero tamén é certo que non foron chamados como testigos. Foron chamados cunha imputación. E tamén é certo que hai 95.000 veciños e veciñas nesta cidade e a gran maioría deles non están imputados. Está o Sánchez Bugallo, estivo en 3 ocasións como defende o Partido Popular. Mire, eso o temos contestado varias veces dende o Grupo Municipal do Partido Socialista, o mesmo Bugallo ten contestado, todo o mundo coñece ya, todos os medios de comunicación coñecen perfectamente a resposta, saben que eso non é así, pero lle vou dicir, eu non vou entrar nese xogo do Partido Popular. Eles o que pretenden é falar dunha imputación generalizada, e non é certo. Eu o que lle pido a calquera é que me diga nos últimos 30 anos cando tivemos 9 imputados entre alcaldes, concelleiros e altos cargos do goberno municipal, pero ademais imputados
por posible participación en presuntos delitos, particularmente de prevaricación. Esa é a realidade. Eu, obviamente, defendo e respeto a presunción de inocencia, pero certo é que nos últimos 30 anos eu non coñezo nesta cidade unha situación con 9 persoas vinculadas ao Concello, insisto, altos cargos, concelleiros e mesmo 2 alcaldes imputados e, polo tanto, investigados neste momento, insisto, por su posible participación en presuntos delitos de prevaricación. Teño que insistir no asunto do exalcalde Sánchez Bugallo, porque fala iso, o goberno fala de 3 imputacións, unha delas sendo alcalde, dúas na súa etapa como concelleiro... Sendo alcalde non estuvo imputado en ningún momento, eso xa lle digo. Das outras que presenten, eles, mire, o que acusa é o que ten que presentar a documentación, é o que ten que xustificar a acusación, non a pobre víctima acusada. Por lo tanto, que sexan eles os que presenten esa documentación, que sexan eles, mire, eu aínda estou esperando que nos pasen a copia das famosas facturas en pesetas, que tiñan que ser, non sei, centos, milleiros de facturas en pesetas. Nos as temos solicitada por escrito e por rexistro, non as temos. Nos temos solicitado por rexistro e por escrito tamén non sei cuántas facturas por non sei canto diñeiro de non sei cuántas mariscadas. Non as temos tampouco. Mire, o que hai que facer é decir as cousas, o que hai que facer é denunciar unha situación, pero o que hai que facer é presentar os documentos para poder justificar o que se está a decir. Fala vostede tamén do tipo de delicto que se lles imputa ás persoas, aos membros do goberno que están, bueno, pois iso, imputados agora mesmo. Dicía onte tamén María Pardo, referíndose tamén ao tipo de delicto, non, que se lles imputa. Non estamos falando de casos de corrupción e quere que os cidadáns iso tamén o teñan claro, que non se está a falar de que ningún membro do goberno, dicía ela, pois, meter a man na caixa ni nada polo estilo, que son casos distintos, entende que menos graves. Home, a verdade é que unha imputación, se non lembro mal, ten que ver con unhas supostas facturas falsas e falsificadas para cobro dunhas subvencións. A mí non me parece precisamente un tema que non teña o seu interese, o seu calado. Estamos a falar, por exemplo, o señor alcalde ten unha imputación como posible partícipe nun presunto delito de prevaricación por tráfico de influencias. Estamos a falar doutra, unha posible ou presunta prevaricación con acoso moral. Non teño que decirlle, o anterior alcalde, o señor Conde Roa, ten unha delas unha imputación por fraude fiscal. É dicir, así poderíamos seguir falando. Esa é a realidade do Concello. E iso é o que está a facer dano. E mire, está a facer dano por 2 motivos. Primeiro, porque xa comentamos esa imaxe que se está a dar da nosa cidade, que non é certa, esta non é unha cidade nin de ladróns, nin de corruptos, esta é unha cidade que o que ten son 9 imputados no actual goberno do Partido Popular. Iso que sucede. E o segundo punto é que, dende logo, esa situación das liortas judiciais non lle permite neste goberno traballar realmente como teria que estar a facelo pola cidade. E simplemente lle vou dar un exemplo. Mire, non é que o diga eu mesmo. Xa sei que a dona María Pardo non lle gusta que empregue esta expresión. Non é que o diga eu mesmo. É que o ten dito o alcalde da Coruña, don Carlos Negreira Souto. Fixo unhas declaracións públicas nas que decía que a Coruña era a única cidade de Galicia que tiña un proxecto de cidade. Polo tanto, don Carlos Negreira, que ademais é o presidente provincial do Partido Popular na Coruña, estaba a decir que un dos seus militantes, que é alcalde, o señor Currás, non ten proxecto, que o seu goberno do Partido Popular en Santiago non teñen proxecto de cidade e que ademais Compostela non ten proxecto. Polo tanto, non o está a decir o voceiro do Partido Socialista de Santiago, o está a decir o presidente do Partido Popular da Coruña, que o señor Currás, o seu goberno e polo tanto como consecuencia desgraciadamente a cidade non teñen proxecto. Bueno, pechamos aquí o capítulo das imputacións, porque xa me dá vostede o pé perfecto, fálame de Carlos Negreira, no que si coinciden Carlos Negreira e o alcalde de Santiago, Ángel Currás, en política aeroportuaria. Parece o que se desmarca un pouco o seu compañeiro Abel Caballero. Como ve vostede a postura do alcalde de Vigo en todo este asunto? Di que se sente acosado, non? Pois mire, eu vou dicir tamén dúas cousas neste sentido. A primeira, gustaríame moito ter nestes momentos en Compostela un alcalde que loitara e que defendera e que pelexara a cidade como Abel Caballero o está facendo por Vigo. Gustaríame aquí ter o mesmo. Polo tanto, eu sinto sana envidia neste sentido dos vigueses porque teño un alcalde que pelexa por eles.
Outra cousa é que non compartimos os argumentos de don Abel Caballero con respecto ao sistema aeroportuario de Galicia. Mire, os problemas de Peinador, os problemas de Alvedro e os problemas de Lavacolla son fundamentalmente consecuencia da incapacidade do goberno da Xunta de artellar un programa, unha política, unha planificación do sistema aeroportuario galego. Esa é a situación. E tamén lle vou dicir unha cousa, e vou adiantarme. Mire, a única solución que ten o sistema aeroportuario de Galicia para ter unha política coherente e para ter unha política eficiente, xa que tanto se fala agora de eficiencia, é unha política aeroportuaria no que Lavacolla sexa o líder, sexa quen exerza o liderazgo do esquema aeroportuario de Galicia. Primeiro, porque non soamente, eu penso que xa non temos que falar de eufemismos, non soamente que somos o aeroporto central de Galicia, iso é evidente porque é simplemente unha descripción xeográfica. Ademais, é evidente tamén, temos a situación orográfica máis axeitada para ter o mellor aeroporto. E temos tamén as mellores infraestructuras, por certo, grazas aos gobernos do Partido Socialista. Pero, dito isto, o que temos claro non soamente que Lavacolla é o aeroporto central de Galicia, non, é o aeroporto líder. É o primeiro aeroporto en Galicia, é o aeroporto 17 de todo o Estado español. Polo tanto, nós o que temos que facer é exercer ese liderazgo e, ademais, o que é necesario é que as diferentes administracións cumpran cas súas obrigas para que Lavacolla pode exercer ese liderazgo. Por exemplo, onde está a saída da AP9 cara a Lavacolla para que a xente que poda vir de A Coruña poda mesmo tardar 10 minutos menos do que está a tardar agora? Onde están as inversións para o metro lixeiro dende a estación intermodal ata Lavacolla? Onde están as licencias da Xunta de Galicia para que existan unhas lanzadeiras das restantes cidades de Galicia para que podan chegar directamente a Lavacolla? É curioso, Sacarneiro ten lanzadeiras de algunhas cidades galegas para Sacarneiro e Lavacolla non as ten. Iso é o que temos que resolver. E a partir de aí, a partir do momento en que recoñezamos que o 60% de todo o tráfico de pasaxeiros aeronáuticos na nosa comunidade de Santiago e que estamos a crecer, e mesmo tamén no tráfico de mercaderías, entón poderemos atopar solucións, insisto, coherentes e eficientes para o sistema aeroportuario de Galicia. Pero tamén o terá que recoñecer Abel Caballero, non? Por suposto, a situación é a que nós non temos porto de mar. Obviamente, nos o que temos é, con moita diferencia, insisto, por situación orográfica, o mellor aeroporto non de Galicia, o mellor aeroporto, tanto pola situación como polas súas infraestructuras, de todo o noroeste de España. O que ten que facer Lavacolla é, dende logo, erixirse en líder en referencia de todo o tráfico aeroportuario do todo o noroeste de España. Esa é a situación de Santiago, esa é a posibilidade de Santiago. A Coruña e Vigo teñen outros potenciais e outras posibilidades os que tamén se terá que apoiar. E que non o fará mentras non se aparten certas visións localistas, que vostede di que lle gustaría ter un alcalde en Santiago como Abel Caballero en Vigo, pero obviamente Abel Caballero está mirando para Vigo, pero non está mirando para o conxunto de Galicia, non? Neste caso. Sí, pero neste caso concreto da política aeroportuaria galega, o certo é que mirar para Santiago e defender esa capacidade de liderazgo e apoiar que Lavacolla pode exercer ese liderazgo vai ser precisamente mirar para Galicia. Mire, nós temos nestes momentos unha perda anual de 800.000 pasaxeiros que van a Sacarneiro e que poderían sair dos nosos aeroportos. Nós temos 1 millón de pasaxeiros indirectos que se chaman polo tema das conexións, que é onde podemos medrar todos, evidentemente, baixo o liderazgo de Lavacolla. E se non se entende isto, e se non se acolle esta situación, eu penso que vai ir todo mal para o esquema aeroportuario de Galicia. Bueno, remátase noso tempo, xe foisnos voando falando do tema da semana, non? Dentro de 15 días agardamos ter máis tempo para falar de outros asuntos tamén. Moitísimas grazas. Moitas grazas, un placer de verdade, como sempre. Isto foi todo no Preguntoiro doxe. Sigan vostedes pendentes da actualidade a través de Radio Obradoiro, da páxina web del Correo Gallego de Galicia, hoxe do xornal El Correo Gallego. Volvemos mañá con máis novas a partir das 8:30 da tarde. Grazas por estaren aí.